colectivo de artistas leninistas do Partido Comunista de Galicia presenta Hiroshima, Mon Amour. Ou de como posmodernos, aleacións, vegetarianos, necrófagos, agnósticos, heterodoxos, macrobióticos, convertidos, reconvertidos, líricos, telúricos, aluarados e queimados polo sol xúnguense nun mesmo berro. ¡Deixádenos en paz! Un audiovisual para que o cambio de opinión non nos leve á destrucción. Todos queremos a paz. O goberno quere a paz. Os militares traballan pola paz. Os difuntos descansan en paz. O que nos queremos é que nos deixen en paz, fora dos bloques militares e do equilibrio do terror. Pois, se as dúas guerras mundiais anteriores se fixeron sin contar connosco, agora corremos o risco de que na terceira nos queiran dar un papel de primeira liña. E se na primeira guerra tardaron 4 anos en matar a 27 millóns de seres humanos, na segunda, cousas do progreso, saímos a unha media de 25.000 cadáveres diarios. Na terceira, cun stock mínimo de 52.000 cabezas nucleares, non hai moitas esperanzas de representar ese papel moito máis aló de 24 horas. O que non deixa de ter as súas ventaxas, xa que nunha guerra nuclear os que peor o pasan son os sobreviventes. A paz, meus señores, non é cousa nin de dereitas nin de esquerdas, nin de negros ou brancos, nin de grosos ou fracos. A paz é cousa de todos, ou debera ser cousa de todos, que, ás veces, polo que se ve, non é así. Pero, que poido suceder nas mentes dos nosos esgrevios gobernantes para se decatar de súpeto, como novos Saulos no camiño de Tarso, das avantaxes de pertencer en corpo e alma a un organismo militar, multinacional e agresivo, que ten como obxectivo declarado o defender a democracia, pero que, de feito, consinte no seu seo, e de moi boa gana, reximes dictatoriais como de Turquía, a Grecia dos coronéis ou o Portugal de Salazar. Coarta a soberanía nacional dos seus socios, manipula partidos e coalicións para acadar gobernos fideis, financia grupúsculos extremistas para manter a estrategia do mal menor e, últimamente, subordina os intereses nacionais a un interés superior, o interés dos Estados Unidos. Que lles pasaría, repito? Afectaríalle o vágado das alturas? Quedarían alabarados pola indescriptible belleza de Mrs. Thatcher? Enfeitizados polo sorriso viril de Mr. Reagan? Misterio. Porque nós non inventamos nada, como xa é tradicional neste país. Que inventen eles. Nos limitámonos a transcribir. Allá ellos con su OTAN, que con su pan de la tensión y la duda se lo coman. Pero nosotros no queremos entrar. Nos parece malo para España y para la paz. Luis Solana, 24 de septiembre de 81. Vaya. Pues cómo.
efecto es siempre igual, igual. Hoy la ciencia se adelanta, es una barbaridad. El ingreso de España en la OTAN no contribuye a la causa de la paz ni sirve para alejar el espectro de la guerra. Gregorio Peces Barba, 15 de setembro do ano 81. La OTAN no dará a España una garantía de defensa. Fernando Morán, 15 de septiembre de 81. Yo creo que es un error proponer la entrada de España en la OTAN. Es un error en cualquier momento, un error grave. Felipe González, 24 de xuño do ano 80. Si el PSOE llega al gobierno y España entra en la OTAN, este sería el eslogan. OTAN de salida sí. Felipe González, 15 de outubro do ano 81. Ingresar en la OTAN es estar de una manera directa bajo la sumisión de los Estados Unidos. Pasaríamos a ser una diana mucho más probable en caso de conflagración atómica y a una colonización por Norteamérica en política internacional mucho más exagerada. Alfonso Guerra, 28 de agosto do ano 81. Pero abonda xa de citas. Deixádenos que poñamos para rematar unha que pode ser a pérola. Los otanistas más peligrosos son los conversos, que parecen convencidos que su carrera política depende de su entusiasmo pro-OTAN. Felipe González, ano 81. Pues no lo sabía, si lo acaban de descubrir. Hoy la ciencia se adelanta, es una barbaridad. Es una brutalidad, es una brutalidad, es una barbaridad, es una bestialidad, es una bestialidad, es una bestialidad, es una barbaridad. Nunca saberemos lo que pasou. Nin Sherlock Holmes, nin o comisario Maigret, nin tan siquera Pepe Carballo nos van botar unha man na pescuda. Quen dixo? No es posible ser presidente del gobierno sin votar a favor de la Alianza Atlántica. O presidente señor Guerra ou o Pentágono? Porque con estas fulminantes conversións e reconversións, o pobo español pode tirar a conclusión de que as promesas electorais fanse sen ánimo de cumplilas, e iso pode ser perigoso. Non perigoso para o PSOE, senón para a credibilidade do sistema democrático. Claro que, tal e como nos contan as cousas, un xa non acaba de entender se temos que quedar na OTAN para nos defender dun hipotético enemigo ou máis ben dos coñecidos amigos cos que compartimos mesa e mantel. E a cousa é xa de encaixe de camariñas cando se misturan no mismo feixe Europa e mercado común, Alianza Atlántica e novas tecnoloxías, postos de traballo con inversión estranxeira. Pois que nós saibamos, Noruega, Finlandia, Suiza, sonche Europa e non están no mercado común. Suecia e Austria teñen un bon grado de desenvolvimento e non están na Alianza Atlántica. E Turquía, Grecia e Portugal, que si están na OTAN, non se distinguen precisamente pola súa tecnoloxía punta.
Neste tempo de segundas versións, a segunda versión de Bienvenido, Mr. Marshall, debera titularse Benvida, Mrs. Sotan. En aquela ringleira que facían os paisanos para que lles apuntasen o que pedían os americanos, miraríamos agora a Almunia pedindo postos de traballo negro, a Solchaga pedindo tecnoloxía punta, a Maraval pedindo premios en física e química recreativa, a Serra pedindo xoguetes para manter ocupados os militares. Pero, como na película original, os americanos chegan tan ensarillados nos seus misiles que non teñen tempo de escoitar as súas demandas. E témonos que deitar tal como nos erguemos, pero iso sí, un pouco máis pobres, un pouco máis desolucionados, un pouco menos soberanos. Porque ademais esta película non remata onde remataba a anterior. Esta ten un plano máis, onde aparecen os americanos aparcando os seus misiles no noso territorio, pese ás promesas do señor alcalde González, que fai un papel de moito menos mérito que o de Pepe Isber. Aquel xeitiño que lle puña o vello actor cando dicía: Como alcalde que soy de este pueblo, os debo una explicación. Y como os debo una explicación, os la voy a dar. non ten comparanza coa torpedade coa que o señor González recita aquelo de: La participación de España en la Alianza Atlántica no incluirá su incorporación a la estructura militar integrada. ou aquela outra aínda máis choqueira que di: Se mantendrá la prohibición de instalar, almacenar e introducir armas nucleares en territorio español. porque ambas as dúas razóns veñen escritas dende Bruselas cunha notiña explicatoria. Mira, dillas ti que a min dá má risa. O goberno aínda non deu ningún só argumento serio para justificar o seu cambio de opinión, o que nos leva a pensar que a súa postura actual non é froito dun proceso de reflexión. Mais ben temos a convicción de que as servidumes do poder acabaron coas boas intencións que o levaron ao goberno. Non se trata neste referéndum de votar sí ou non a un goberno nin ao seu presidente. Non. Isto non é un plebiscito sobre unha persoa. Trátase de votar si permanecer nun bloque militar e agresivo ou millor optar pola non pertenencia a ningún dos bloques. Si optar polo sometemento ao papel de pitufo nuclear destinado a limpar as letrinas do poder ou preferir o protagonismo activo na defensa da paz, o desarme e o entendemento entre os homes. Esta é a única postura racional e meditada, a que distingue claramente o Homo sapiens do lobisome.
Os argumentos, os máis deles equívocos, falaces e engañosos, con que os partidarios de si nos bombardean impunes dende a televisión, non convencen. É lóxico. Quen faría poemas do sí? Quen o porá en cancións? Quen rimará cañóns con razóns? Quen fará a cántiga do misil? O sí á OTAN non ten música nen poesía, somente pranto e renser de dentes. E nós estamos pola música, pola poesía, pola vida. Se queren xogar a guerra, que merquen soldaditos de plomo. Por iso, o día 12, día de Santa Josefina e San Nicodemo, nin Codemo nin ca OTAN. Nin co OTAN, nin co demo, Sal da casa collo do percheiro o teu millor sorriso, e ven connosco a votar non. o teu voto terá a música e a letra das cancións que escribiron ou cantaron os que souberon sempre pedir a paz coa súa palabra. Só hai unha resposta. OTAN non, OTAN non. OTAN non. OTAN non, OTAN non. OTAN non. OTAN non, OTAN non. non, OTAN non. OTAN non, Non. OTAN Non. non, OTAN non. OTAN Non. non. Non.